O sector do viño na Ribeira Sacra reuníase o venres no seu tradicional xantar de Nadal. O parador de Monforte de Lemos foi novamente o escenario para unha xuntanza que pretende reunir a unha representación das distintas patas que sustentan os logros das adegas e da viticultura na Ribeira Sacra. O Consello Regulador reúne con este fin a adegueiros, autoridades políticas do ámbito comarcal, provincial e autonómico, medios de comunicación e a propia comunidade que traballa neste organismo. É tempo de balances e tamén de pensar en novos proxectos, e a mesa é un bo lugar para compartilos, tal e como sostén o revalidado presidente do Consello Regulador de Ribeira Sacra. Toda aquela xente deste territorio da Ribeira Sacra, que dun xeito ou doutro fan cousas por ela, pois desde as administracións, desde os diferentes representantes das diferentes administracións, todos aqueles que traballamos directamente no viño e indirectamente, os medios de comunicación. É dicir, eu coido que a Ribeira Sacra é un exemplo de convivencia de moitos grupos que queremos nun territorio, cada un desde a nosa perspectiva, pero que todos a consideramos unha casa común, un feito común para sacala adiante. Foi este ano de eleccións, tamén do propio 25 aniversario do órgano regulador dos viños, que o celebrou cun festival cultural no que tamén estivo presente o viño. E foi ano tamén de traballo para sacar adiante a nova colleita que aínda albergan as adegas, mentres que os viños xa no mercado continúan paso a paso a facerse un oco no panorama mundial. Ano tras ano seguimos pedaleando, pero o importante é que vamos coa mesma meta e iso fai que cada ano seamos máis coñecidos, que cada ano nos coñeza máis xente como viño, como paisaxe, como arte, como gastronomía e que todo medre no seu conxunto. Se volvemos a vista atrás e miramos as plazas de restaurante que hai hoxe, as que había hai 10 ou 20 anos, as plazas de habitacións, as bodegas como están representadas de cara a poder recibir a xente, o que medraron os entornos, as viñas como están de cuidadas. Coido que ano tras ano vamos millorando e vámoslo facendo porque temos esa idea de ir millorando, de ir facendo cosas, porque as cousas de golpe pois é como a lotería, que hoxe lle tocou algo a xente e que é gratificante, pero iso é un día. Isto hai que traballar cada día, cada ano e seguir aí para seguir medrando. No referido á colleita foi un ano diferente en función do parámetro que se analice e tamén de cada adega ou zona produtora en concreto, pero a nivel xeral tamén recollemos a valoración de algunhas das adegas protagonistas e con maior tradición do lanzamento desta denominación. Evaristo Rodríguez foi moitos anos vicepresidente e continúa nesta nova xeira como vogal no Consello. O ano a nivel vitícola non foi moi bon, porque houve zonas que tocou moito a xeadas, inclemencias, non foi un ano genial, pero, bueno, todos os anos os que traballamos a intemperie, como se suele decir, estamos con eses riesgos. Eu diría que para a denominación foi un moi bon ano, é dicir, foi un ano no que nos visitou moita xente. Penso que a nivel turismo, conocemento da DO, conocemento da propia comarca, pois eu creo que un ano excelente. Eso, viticolamente non foi un ano bon, pero, bueno, tamén temos que pensar que estamos nun cambio climático importante e que vamos a ter que xestionar eso de alguna maneira, pois paliando na medida que un poda esas circunstancias que temos que xestionar. Estes meses foron, como adoita dicirse, un punto de inflexión con respecto ao factor climático e progresivamente a profesionalización require estudiar e aplicar medidas en resposta á seca. É evidente que isto non veu de repente, que está notándose e véndose desde fai certo tempo e nos tratamos de ir acomodándonos, pois poñendo riego en algún tipo de viña, situando as viñas a outro tipo de altitudes, buscando un pouquiño como convivir con esas circunstancias que en algún aspecto non son todas negativas, é dicir, si a nivel medioambiental, pero si a nivel de viñedo, pois hai moitas maduracións, millores maduracións, cando non hai certo estrés na planta, que é o que tratamos de ir corrixindo e ir adaptándonos pouco a pouco, é dicir, temos que facer un pouco como o propio tempo, adaptándonos progresivamente, vendo que as medidas que se vayan tomando, pois sexan eficaces. A nosa zona é difícil, sobre todo orográficamente, pero, bueno, é o que nos toca vivir e xestionar.